Chavales, Operación San Isidro 2025. A operación é ter a festa a Caleiro un ano máis de San Isidro. De Ousensa vas te encargar ti, Iván. De Ousensa, prefere que a ordena, encargo meu. En Caleiro, vas ir ti e ti. Currase Pantrijeira é cousa miña. Cuidado que as de San Miguel xa empezaron a pedir pola general tamén. Pode ser unha zona un pouco turbia. Ojo que as casas, que cando entramos, cerran a persiana por aquí. Ah, pero hai que ir por aquí, por detrás, que aquí hai ventanas onde nos vigilan. Esas casas que quedan atrás, que vin de mañán, vin de pasado, vin de pa semana, que facemos con elas? Olvidado o lema. O que hai seguir dúas veces, unha segunda non se volve. Iso está de terra. A nosa lacra, os que van á festa da espuma e despois non dan nada na casa. Ojo con eses tamén, hai que vigilalos. E o novo fichaje, por onde vai? Que veña polas sinas, que xa vai pasar frío. Pois veña, Moncho, bota viño. E señores, non vos olvidar, disfrutar do proceso. Atención, patrullas, aí veñen os do ano pasado. Moi buenas, señores, ves que me ven moi contento. Onde ides con tanta gana, con tanto énfasis? Pois vamos levar o cartel de San Isidro 2025. Bueno, parece moi ben. Podo ver? Por supuesto. Pois moitas gracias. Vou confiar en vos, espero que teñades un bo ano, porque senón non se fai festa este ano. Digo o capitán, Poden ustedes continuar. Bueno, a ver que ven este ano logo. Volverían a gañar estes desgraciados. Pero se é posible outra vez. Outro ano máis. Parádeme por un maquinillo amarillo con certo tipo de... Ai, pai. Ciao.